Vilagarcía diralle adeus en breve a perigosa curva da rúa Fontecarmoa, un punto negro da rede viaria municipal. A intervención fundamental vai a ser ese ensanche da rúa Fontecarmoa nese cuello de botella que creo que todos os que algunha vez utilizamos esa zona pois o coñecemos. Creo que ni todos os veciños desta cidade sabemos que para cruzar ali pero non veías o que iba a ir de frente. O Goberno local presentou hoxe o proxecto para ese punto, unha intervención que será posible grazas a un acordo cun veciño coa cesión de 500 metros cadrados e o retranqueo dun muro. Unha demolición dun muro moi importante, do retranqueo de todo dese muro, desa consolidación na aliñación que marca o plan xeral, do retranqueo dos postes, e dende logo pois o Concello hai unha serie de acometidas eléctricas que o Concello vai a ter que repoñer. E froito dese acordo, ese veciño recibirá contraprestacións como a acometida de saneamento e abastecemento. En total, o investimento do proxecto rolda os 400.000 euros. Como se vai a financiar? Bueno, pois se van a utilizar os fondos que nos tocan, que nos corresponden do plan máis provincia, dos que lle tocan a Vilagarcía, na que, como sabedes, en ese plan somos os concellos os que decidimos cales son os investimentos que temos que realizar a nosa cidade. O prazo de execución desta mellora é de 3 meses, coa previsión de que as obras queden acometidas ao longo deste ano.